A inseguridade derivada dos últimos e cada vez máis frecuentes episodios delictivos en Ribeira converteuse xa nun clamor popular. O BNG vende facerse eco tamén das demandas dos veciños, exixindo ao goberno a adopción de medidas reais para frear a vaga de roubos. Levamos meses nos que se producen semana tras semana actos vandálicos, roubos e danos en garaxes, negocios e tamén en vivendas habitadas do noso municipio. Son xa varios meses nos que semana tras semana, día tras día, vemos como hai centos de persoas damnificadas polos danos que están sufrindo nos seus vehículos, en negocios privados ou incluso en vivendas habitadas en varios lugares da parroquia de Ribeira e das súas parroquias. Dende o BNG xa advertíamos no pasado mes de febreiro que había que tomar cartas no asunto e incluso nos poñíamos a disposición do Goberno Municipal para coordinar e establecer medidas adicionais de seguridade que permitiran atallar unha situación que sabemos que é problemática. Porén, dende aquela non vimos ningún tipo de avance e os roubos síguense sucedendo semana tras semana sin que vexamos que hai unha planificación para poderlle facer fronte. Os nacionalistas solicitan información sobre os reforzos policiais, no caso de que os haxa, e as actuacións coordinadas entre as distintas forzas e corpos de seguridade. Lembran que durante a súa etapa a fronte do Goberno Municipal incrementaronse os efectivos e medios da Policía Local. En ese sentido, dende o BNG propoñemos que haxa un maior aumento de patrullas, tanto en horario nocturno como en diurno, a pé polas rúas comerciais do noso municipio, que volvamos a ter ese policía de barrio, que o coñezamos, que podamos falar con el todos os días, pero tamén medidas adicionais como, por exemplo, o reforzo policial e o incremento da plantilla de axentes da Policía Local. Quero tamén facer constancia que dende o noso goberno conseguimos completar o cadro de axentes da Policía Local, tendo un número máximo de 27 axentes da Policía Local, máis 12 auxiliares que reforzan ese corpo que está facendo un traballo incansable para loitar contra os roubos, pero que necesitamos establecer medidas adicionais que permitan paliar a situación. Ademais, o incremento das patrullas a pé e os reforzos policiais en horario nocturno, entre as medidas propostas polo BNG, destacan programas e accións encamiñados a reducir o consumo de drogas e previr condutas aditivas, posto que están detrás do incremento da criminalidade.